Benvidos a moiceleste.com. O Celta visita Ipurúa este domingo, 6:30 da tarde, intentando pois corrixir a súa situación na tabla clasificatoria. Antes de entrar a analizar este encontro, quero pedirvos como sempre que vos suscribades e que dades a me gusta, que nos axuda moito. Decía, visitamos Ipurúa, un estadio que non se nos deu mal ao longo da historia. 8 partidos, 2 victorias, 3 empates, 3 derrotas. Isto en calquer categoría. En primeira división pois houve 3 partidos, unha victoria, un empate e unha derrota. Así que un poquinho de todo, non? Pero bueno, en xeral é un estadio que non se nos dá de todo mal, xa digo, é complicado sempre fora da casa, e o Eibar é un equipo ademais que nos últimos anos está facendo moi ben. Da man de Mendilibar pois están facendo boas tempadas, están poñendo dificultades ao Celta en Ipurúa con este adestrador nos últimos 2 anos, empate e derrota. O ano pasado ademais foi aquela famosa derrota con moitas rotacións, era a víspera de Europa League, con moitísimas rotacións, un partido horrible do Celta, a verdade é que foi un partido moi malo. Empezou Hugo Mallo de medio centro, despois pasou ao lateral, bueno, foi un partido no que ademais o propio Hugo Mallo acabou sendo expulsado, recordade, por un arbitraxe tamén penoso de Munuera Montero, un arbitraxe no que houve un claro penalti sobre Gungonda que non pitou, pero igualmente foi un partido malo, que é o que nos queda, o recordo que nos queda daquel encontro. Hai 2 temporadas tamén viña o Celta despois de gañarlle 4-1 ao Barcelona, enfrentouse ao Eibar en un partido con tamén bastantes cambios no once inicial. Unha primeira parte moi mala, e na segunda pois saiu a caballería e conseguimos remontar con un gran gol de Iago Aspas, pero non pudemos completar esa remontada en unha victoria que en principio parecía asequible pola diferencia que se vía no campo entre os rivales cando xogaron os titulares. Pero esa primeira parte cos suplentes pois ao final terminou costando 2 puntos ao Celta. Non se pode ter todo, evidentemente. En esta ocasión pois veremos, porque igual tamén hai bastantes cambios despois de xogar en 3 partidos en 6 días, e ademais os calendarios xa sabemos que o mono dos horarios pois non entende de xusticia, non? Entón o Celta pois xogou este xoves contra o Getafe, despois de xogar o luns pola noite, cando o Getafe xogara o sábado ás 4:15 da tarde, e agora pois xogaremos o domingo ás 6:30, despois de xogar o xoves ás 9 da noite, é dicir, menos de 72 horas entre un partido e outro. E pola súa banda o Eibar xogou o martes tamén ás 9 ou ás 10 da noite, o sea que vai a ter pois 2 días máis de descanso que nós. Así que, desde logo, a ventaxa que ten o Eibar é enorme. Vai ter 2 días máis de descanso, que se nota moitísimo, especialmente unha semana na que vamos para o terceiro partido. Así que o aspecto físico vai xogar moitísimo neste encontro, e aí temos esa desventaxa. Vamos a estar moito máis cansados. Se iso lle unimos que temos unha plantilla con 17 xogadores de campo, 2 lesionados, quedan os 15 máis Brais, 16 xogadores para xestionar 3 partidos de fútbol. E aí é onde esas plantillas cortas, como estamos en 2 competicións, pois van a pasar factura e nos poden costar puntos, como eu creo que puido influir no partido do Getafe, e como seguramente pois pode influir en Eibar. Esperemos que non. Esperemos que o Celta pois sexa capaz de deixalo todo arranxado na primeira parte, ou impoñer a súa calidade por encima do físico na segunda. Pero o físico no fútbol é moi importante, como en calquer deporte, evidentemente, porque falamos de deportes donde pois o físico se traballa moito e por tanto marca diferencias. Así que vai costar, sen dúbida, gañar ese partido. Non é o Eibar un equipo precisamente fácil, e menos en Ipurúa, e o Celta pois non chega desde logo na mellor situación, porque vimos de conseguir 4 puntos en 5 xornadas, encima con esa depresión que nos deixou esos últimos 5 minutos do outro día en Balaídos contra o Getafe. Ese empate no minuto 85 pois desde logo non é nada positivo, e mina a moral dos xogadores. Afortunadamente pois hai poucas horas entre un partido e outro, e iso pois fará que se fale pouco dese encontro de Getafe, e que tamén os xogadores teñan pouco tempo a pensar, porque xa inmediatamente teñen que empezar a preparar o partido o seguinte partido. Así que eu creo que dentro do malo, pois o que pasou contra o Getafe pois é mellor que pase en esta semana que non en outra. Así que intentemos que non nos afecte para ese partido. O Eibar
ahora mismo ten 6 puntos, ocupa a 13ª posición, 2 máis que o Celta, que ten 4 e ocupa a 17ª, así que se o Celta gaña, superaría o Eibar na clasificación, e se non é así, pois evidentemente o Eibar seguiría por diante con 2 ou con 5 puntos, dependendo de como acabe o resultado. Esperemos que rematemos a xornada por encima do Eibar, sería a mellor noticia posible, porque o Celta está no, bueno, pues ten a espada de Damocles encima, e a espada de Damocles chamase Deportivo, que ahora mismo que ocupa postos de descenso con 4 puntos, estamos aí xogándonos con esas plazas que, bueno, ata agora é algo simplemente anecdótico, estou de acordo, pero non deixa de ser algo que pode influir a nivel mental, eso o que trataremos de evitar, e o que tratará un Zoe evidentemente de evitar. Decía o técnico Navarro outro día despois do partido, cando lle preguntaron pois, polos asubíos que houve outro día en Balaídos e por acerca de esas dúbidas que está xenerando o estilo que está tratando de impoñer no Celta, que el pois, non podía xogar de outra maneira, dunha maneira distinta a que cree, o que el cree, non? Entonces, pois eu creo que vamos a seguir por esa liña, pero outro día contra o Getafe viuse que xa non xogamos tanto a sacar o balón, que sí que o sacamos en moitas fases do partido, pero tamén en outras Sergio pues, deu pelotazos cando os tiña que dar. É dicir, que nese sentido creo que se viu a un Sergio máis liberado en ese aspecto, que nas primeiras xornadas pues, sempre seguía o guión de dala en curto, o despexe era unha última, é dicir, era un último recurso, pero moi pouco usado. E outro día vimos que o usou máis, e quizáis veremos a ver en Eibar, é posible que se utilice máis. O Eibar desde logo é todo o contrario en este sentido, gusta a posesión, e Mendilibar é un adestrador desos que navega entre dúas augas. A súa idea é a de ter posesión, a de combinar, esa é a súa idea iniciática, pero os seus equipos que sempre acaban optando ou sendo moi fortes na segunda xogada. Eso é por algo. O Eibar evidentemente é un equipo moi forte na segunda xogada, e aí nos sufrimos moito. Así que ese vai ser un factor moi importante e moi a ter en conta. Veremos que homes utiliza un Zoe que dixo antes do partido contra o Getafe que os que xogaran contra o Getafe, ou algúns dos que xogaran contra o Getafe, non xogarían en Eibar e viceversa. Así que entendemos que xogadores como Lobotka, como Cabral, pois van a ter oportunidades en este partido, seguramente tamén Daniel Vaz de inicio, e veremos que fai arriba. Mentras estamos grabando isto ainda non está claro se Guidetti estará ou non, nin Radolla, pero Radolla eu creo que non vai estar, así que aí terá que un pouco tamén engarzar as súas pezas un Zoe e ver que xogadores son os que poden ser máis útiles e os que poden resultar pois máis interesantes en un partido no que, bueno, pois nos vamos a topar con dous excélticos, un deles non vai xogar, que Joel, que está lesionado, sabedes que tuvo unha lesión de rodilla durante as súas vacacións, que, bueno, pois recuperará aproximadamente finais de ano ou principios do seguinte, máis ou menos. E por outro lado Charles, o dianteiro Charles Díaz, que estuvo os 2 últimos anos no Málaga e agora fichou polo Eibar, donde, bueno, pues intentará reverdecer os laureles da súa primeira temporada aquí en Vigo, que foi moi boa, e tamén da primeira en Málaga, que foi a boa. Parece que as primeiras temporadas son as boas, así que está na primeira temporada co Eibar, así que seguramente faga ben, pero que empece a marcar goles, se é posible, a partir da seguinte xornada. A partir da seguinte xornada que marque os que queira, pero este domingo mellor que bueno, pues que non marque, que xogue moi ben, pero que non marque, e que tampouco de asistencias nin de nada productivo para o seu equipo, que xa terá tempo a marcar goles. Pois por hoxe é todo. Agardemos poder contarvos unha victoria cando remate o partido. Recordade que en moiceleste.com, pois como sempre, pois teremos toda a actualidade ao día, e por suposto pois a crónica do partido, nada máis rematar con todos os comentarios dos nosos usuarios, e con, bueno, pois con todas as noticias relevantes, e con todas a opinión que deixa ese partido. Sin máis pola miña parte, como sempre, suscribiros ao noso canal, dadlle a me gusta, e como sempre, o de sempre, sede moi felices.